Fito histórico para o audiovisual galego nesta 78 edición do Festival de Cans que esta pasada noite resoaba a acento galego coa presentación oficial de Sirac, a cuarta longametraxe de Oliver Laxe. Un Oliver Laxe que coñece ben este festival francés. Aquí estivo noutras 3 ocasións, pero que onte, esta pasada noite, era a primeira vez que cruzaba a alfombra vermella para intentar competir pola Palma de Ouro, o máximo galardón deste certame francés. Sirac é unha viaxe sensorial que sitúa o espectador diante dun drama familiar e que ten lugar no medio dunha reid que foi rodada, ademais, a medio camiño entre Marrocos e España. Unha viaxe sensorial que di Oliver Laxe quere despertar emocións e sensacións no espectador nun momento especialmente convulso. Agora, tras a presentación de Sirac, o audiovisual galego volverá a cruzar a alfombra vermella de Cans con Romaría, o filme de Carla Simón que verá a luz a vindeira semana aquí en Francia e que foi rodada en Galicia e está participada por esta casa, pola Televisión de Galicia.